Vos, sí, vos, vinde, achegadevos, que vos teño que contar algo, vamos. Sí, por aquí, vinde comigo, vinde, achegadevos, vamos aquí a este lugar. Este é un lugar absolutamente máxico. E quería decirvos que, como chegou o Nadal, novamente vamos a ter o contacontos, sí, que nos vai a permitir seguir descubrindo as historias e as lendas de Galicia. Para quen? Para os máis pequeniños, pero tamén para a xente ben grande. A primeira data que tendes que ter moi en conta é o 27 de decembro, porque ese día vai a darse unha moi bonita e máxica historia polo río Miño, unha historia de aventuras e de amor. Polo tanto, atentos, porque ademais tamén vades a poder aprender a debuxar o apalpador, esa figura tan bonita e emblemática do Nadal galego. Mirade por esta ventaniña do tempo o que vai a ocurrir. Vou contar unha historia que ten que ver con estas datas e ten que ver con Nadal. Pasou, vos ben sabedes que en Galicia está o río Miño. Vivía ali unha saramaganta. Dime onde vas, morena, onde vas a la maganta. Pois tamén máis grandes, máis exageradas, así, unha cousa así. Rodeando a orella ata a boina. E velaí temos o noso apalpador.